A de hoxe era a primeira visita de Valentín González Formoso a Amicos dende que é presidente da Deputación da Coruña, hai máis de 6 anos, polo que foi unha visita longa, había moito que ver. Ademais de realizar un percorrido polas instalacións do Centro Integral e da Residencia, o presidente provincial tivo tempo tamén de coñecer de primeira man os traballos que realizan os usuarios do Centro de Formación Profesional, cos que conta a entidade, moitos deles financiados con cargos a distintos programas da institución provincial. A presidenta de Amicos, Esther Vidal, aproveitou a visita para agradecerlle enormemente o apoio que a Deputación da Coruña lle dá a entidade, e xa lle puxo tamén deberes na procura de financiamento para un novo proxecto que pretende poñer en marcha Amicos, o que Valentín González Formoso non dubidou en comprometerse. Da Diputación, que vou dicir solo gracias, estamos nun outro ato importante, sempre tuvemos colaboración da Diputación, vámonos agora a dar un coche, máis ou menos anda sobre os 100.000 euros anuales o que nos dan, pois non teño que dicirlle máis que gracias. Pidolle a colaboración porque vamos a emprender outro proxecto máis, que é a ampliación da residencia. Xa temos a licencia aprobada do Concello de Boiro, estamos á espera dos cartos, é máis bueno de poder ejecutar. Eu creo que sempre tuvemos apoio da Diputación, non creo que nos falte. As nosas prioridades non poden ser pois outras que estar a carón de que se nós non estamos con eles e con elas non teñen outra protección. Por tanto, a nosa bandeira é a protección social, a nosa bandeira vai a ser, na medida posible, ir incrementando os recursos, porque non deben de ser reclamados, deben ser ofrecidos por unha administración que se considere sensible a un problema que, ademais, afecta prácticamente a todas as familias, directa ou directamente de Galicia, un tema de país. Por tanto, o noso apoio para o proxecto que pretenda emprender Amicos vai a ser que sí, evidentemente, porque é a nosa obriga facelo, non é un tema que teña que pedir a presidenta, rogarlle ao presidente da Deputación da Coruña, é unha obriga da Deputación da Coruña priorizar súas inversións. Durante a visita, o presidente da Deputación estivo tamén acompañado polo alcalde Xosé Ramón Romero e as deputadas provinciais responsables de Benestar Social e Educación, Ana Lamas e Sandra González, respectivamente.